Se cando nos xubilamos, pasamos a mellor vida. No caso do Concello de Agolada, parece ser que é onde mellor se vive. Este concello encabeza a lista donde a maior parte da poboación está xubilada, cun 36%, o que seguen Rodeiro, Santiso e Dozón, que xunto con Vila de Cruces e Toques superan a barreira do 30%. No caso contrario, figura o Concello de Lalín, que ten a poboación máis xoven. Se a estes datos restamos os desempregados, os menores e os discapacitados, a realidade é que por cada traballador en activo correspóndenlle dous en pasivo.